Eu estive en Corea hai moitos anos. En Nova York tamén, en Dublín. Aquí o único que viaxe é el, non nada. Traballar solo. Solo traballar. Aí ven, Rosa. Hola! Hola, Rosa. Nada, para variar, pillo vos tomando algo. O normal é vir con Rosas entregas, pero como a última vez que a vimos estaba tan enoxada, pois aquí non se atreveu ninguén a chamala. Pensábamos que non viñas, como marchaches tan enfadada. Bueno, deivos tempo suficiente para que acabara a obra, eh? Está Pero, bueno, rematada. vou ir ben a última hora Está rematada. porque non o vía moi claro. É verdad que está rematada, está pintada, o pendello está rematado tamén, as portas xa vin na entrada, que por fin están colocadas. Sitio. Bueno, pouco di das portas, que antes non estaban colocadas e agora que están colocadas non din nada. Dixo o mismo que a parede de diante que está de pedra que limpiei todo e non dice nada. E dices que quitamos a Rosiña, A ver, eu marchei daqui dicindo que fixeras o que ti quixeras. Ahora estarás conmigo, que está moito mellor. Están mellores estas plantas, mira que bonitas que colocou Laira con estas flores, e non aquilo pintado ali que non daba nada na tua casa. Eu borrei a pintada porque dixo que a borraran. Non sei se a parecer ben a ti ou... A Rosa imagino que sí, que non quería ir, pero a ti... Está moi ben, Rosa, pero toma algo. Ahora podes descansar e tomar algo. Agora sí podes, non? No, ahora non, de verdade, por comín tarde, non teño ganas agora de merendar. Non pasa nada, que comemos nada. Comede vos, pues, sí, que seguro que Invitado, estades cansados porque vai a Reón nesta obra fixéchesmo pasar mal todos, eh? Non, Bueno, Laira todos non. menos, pero os demais, de verdad, o ritmo foi desesperante, eh? Eu non sei por qué, pero dame a impresión que ven bastante cabreada. Rosa, é que vives moi dispersada, Mira, ao final acabouse todo, os chavales non paraban de traballar e eu lles tiña que facer algo para beber. O de que vivo estresada casi che dou un pouco de razón. Ahora, que eles non pararon de traballar, eso pilin no mo. Eu creo que a partir de ahora ela tan que non, pero as obras deberían ser todas así. Malas con calma e o que se pode facer para e o que non, pois terá que quedar sen facer. Bueno, ao final hasta lle fixeches o tellado. Xa ves. Pensei que non, eh? Mira que ben quedou, con calma, como lle gusta a pili, sen levar un golpe, mira que aí que ben quedou. Bueno, a cuberta de porta é algo maravilloso, porque eu tiña aí unha cousa, de aluminio, de metacrilato, plástico, non sei que, e bueno, é que agora vexo eso, con lousa, con madeira, que moito traballou aí Adrián. É que eu non sei por que a Rosa marcha así, non sei. É que o lugar cambiou, que é que non o podo expresar con palabras como cambiou o sitio. Bueno, é verdad que o que está feito está ben. Con calma, como dis ti, Adrián, a casa pois quedou ben pintada, de branco, pero eu creo que é a cor acertada, e equipo pois carpintería, pois montaron aquí esta estrutura, cas celosías, un pouco en combinación, non? Co moble, cas celosía, co peche aí, contanos, Carlos. Aquí non nos lembramos a principio da semana, pero aquí tiñamos un lote de cousas aquí. Xoguetes, un pío, plantas aquí, todas partidas aquí. Tiñas as cousas un poquinho. A A verdade. monte total. Ai, Salvaje, non sei yo. efectivamente. E agora, pois, eu creo que acotar, non? Este espazo. Recordas as sillas de plástico, é certo? As sillas, que ti, este era o teu recuncho. O primeiro día xa te atopamos aquí tomando café. O que máis me gustou de todo foi o ceador. O ceador, porque eu son unha persona que pasaba moito tempo aí, fora, sentada nunha silla de plástico, tomando café e comendo nunha mesa de plástico, e bueno, isto ahora decorado, todo de madeira, todo de cas plantas que me puso Laira, bueno, isto está preciosísimo, me encanta. Pero é que fixeches un bon traballo aquí no Soportaleste, con 4 dados, porque que por quedar tamén. Home, quedou tan ben que ata a ciudad chistí. Por iso quedou ben. E co parasol, estabas aquí, cas túas... Home, non hai comparación entre ese mobiliario escorrente de plástico, pois co banco que... Bueno, aquí tampouco é nada complicado, pero sí que fixemos, non sei, un espazo un pouco con encanto, ¿no? Para poder aquí pasar as tardes. Estás Ou a contento? dormir aí. Bohemio. Para dormir tamén. Bohemio. Bohemio rústico. Bohemio por aquí. rústico. Cando non chove, dormemos.
Encántame o banco, porque que poido dormir nel, se quero. Pero bueno, non toda a casa, non todo este corruncho. Tamén tiñas un tendello que estaba na entrada, que ese sí que non estaba pintado. E, home, eu igual non vos apetece moito levantarvos, pero casi podíamos ir velo. Que estaban, E e fixeron portas e todo. Pois teremos que ir velas, Pois non? bueno. Eu vexo que están a gusto aí, pero Home. Sí, a bueno, verdade é que... teremos que facer o recorrido da obra. Que aparte hai moitos detalles, non, Laira? Si, Esta... aproveitamos cousiñas que xa estaban no pendello ali abaixo, non tiñan uso, e agora sí. Ainda lle colocamos por aí un lote de pías que tiña, o que sea, pías que tiña esta muller aí naquele cortello. Colocamos todas por aí no seu sitio, lá era pois lle unhas flores, xamos debaixo dos grifos, quedaron guai. Pois eu creo que valía a pena non vir ata aquí, ver como quedou o pendello, pintado, a porta, o tema todo de decoración, aquí volve a haber outra pía, os bancos, litos, a quen che tocou a ti, non? Non, eu limpei todo. E logo Adrián que fixo. Te lo que preguntei. Bueno, tú ya debía entrar. Mal descansado, non vais a No, poder. descansados estivestes, eso é verdad. Menos mal que se acordou por lo menos da zona do pendello. Limpei todo e tamén limpei os asientos que ten que dar a sombra que dão. Bueno, eu creo que, aparte do descanso, o resultado está bonito, está tradicional, non? Que era o que eu quería que entendeses o primeiro día, que ti só querías que arranxáramos a ruína que tes aí abaixo, que eso era imposible. Eu creo Ai, que... pero vou chamar outra vez. Bueno, Parvin. para cando podamos facer unha obra nun mes, que, bueno, na túa casa este ritmo serían 2 ou 3, vale, ti volve a chamar. Pero por ahora, quedaste con esta experiencia, eu creo que a casa quedou moi bonita, xa o era, xa tiña un valor, é unha casa moi antigua, tiña o seu valor arquitectónico da zona de Lugo maravilloso, e nós o que fixemos pois, foi melloralo un pouco. Ahora, pois, que disfrutes moito tempo, que sigas con esa vitalidade, e, bueno, terei que vir cando veña pola zona vireito, marcho un café. Home, claro. Só nos faltaría. Sí, pero todos, Vos teño que levar a comer. Iso Por aí. Pois moitas gracias por todo, Pilar, espero que che gustara a experiencia. Sí, moitísimo.